encargarme que falar un poquinho do que, do que eu me dico, que é o humor, vale? a, a, humor, male, a, a facer o, facer o humor por, por aí adiante. humor, non, non amor, eh? Amor se me deixan tamén, pero... No, pois, eh, e, e de que maneira pois, o humor eh, eh, contribúe pois, a, a, a preservar, a conservar o galego e a, e a e fomentar o seu uso, non? Entón, eh, que, bueno, pues eh, foi medio un medo aí, eh. Verdade. Asustou calquera, pero ver esta pantalla asusta calquera, eh. Eh, pois eh, de feito me eh, unha presentación, algunha foto. Hai unha que non se vai ver nada, porque xa non se vía no meu ordenador, imixinate aquí. Pero bueno, eh, como se como trouxo moitas, non pasa nada, paso rápido. Pois eh nada, eu o que intentei pois foi, foi a documentarme, non? Que humor, non? Eh, eh a primeira chamame bastante a atención, eh, en verdade. Si, eh, a min é eh, que ningunha delas de me vale realmente, ningunha. Estados de ánimo, prevención a algo gracioso, eh, eh bueno, a primeira xa cada un dos distintos líquidos do organismo animal ou <laughs> Si que que para para que me equivoquei de palabra, non? Bueno, é no, eh, eh, complicado e aparte Eh, eh, humor que eh, eh, hai humor hay un humor universal eh este, este é que non se via nada porque si sí, para mí hai un humor universal hai cousas que nos fan graza a todas as culturas a todas a, a, as, as, as persoas non por exemplo que alguén caia cando que alguén cae riste logo preguntas caeches non non estou aquí facendo parkour, non? Que sei. Non, que que caín. Sabe, pero, pero... E a veces, inda que, inda que se esnafre, tens que rir, non? Bueno, moito máis, eh, se se cae... Bueno, eh, tamén busquei a do rei, pero xa non, é, eh, é curioso como eh, en sin internet van desaparecendo, non? Eh, sí, se, se, non sei por qué. Bueno, pois eh, hai humor, hai tipos de humor, si, sí, hai humor re, rexionais, non? Hai humor inglés, Sí? hai humor eh, yanqui, por exemplo, non? Eh, Jim Carrey, Louis, bueno, e moitos máis exemplos. Hai humor oriental tamén, sí, humor amarillo. E tamén habrá un humor galego, digo eu, non? Eh, un humor galego, bueno, ai, perdón, antes o humor eh, español. Aparte, puse estes catro exemplos, hai moitísimos máis. Pero estes catro eh, desagradan en particular. De que dixen, bueno, por unha nos poñer, que carai? Non? <laughs> No, porque hai, hai moito, afortunadamente hai moitos humoristas, pero eh, non sei por que eh, os de arriba eh, envelleceron moi mal. No? xa, xa eh, eh, non sei, vexe agora algún sketch es de que y Fitri, bueno, vos igual non conocedes os de arriba, da igual, non perdedes nada. Vale, eh, eh, martes y Trece, Cruz y Raya, non? Pois eh, velos agora e dixi e non sei, non, non, non me cadra un moito. E por coñer tamén dous referentes actuais, non? Eh, Dani, Mar, Dani Martín ou Martínez, non sei como se chama, Flo, tampouco me fan ninguna graza, e, e Manu Sánchez, non? Non ven un humor eh, an, moi andaluz, non? Que se cadra, pois, non ten por que federnos tanta, tanta graza. Igual que, se si hai un humor galego, Vale, que eu creo que sí si que hai, tampouco, tamén pode ser que non faga graza fora, eh? de feito, temos aquí dous exemplos, non? Eh, cando Mareas Vivas Eh, se, se foi un éxito aquí en Galicia, non? E, e, e a dobla, a compraron en Telemadrid e a doblaron, eh, non, non, non facía gracia, non? Un personaxe como a Currás, que interpretaba a Miguel de Lira, pois non, non? en cambio aquí era, vamos, era, era o máis, non? Ou, por exemplo, un referente do humor en Galicia, Roberto Vilar, que cando o salto a media set tampouco acabou de... Non? Levou os cartos, eu sí, pero... Da... Eh, eh, fixo ben. Pero, é dicir, que non, non, non callou. Eso, eh, non sei, se cadra igual. Bueno, sí que é certo que hai outros humoristas galegos que triunfan, non? Eh, Luís Piedraíta, por exemplo, o Miguel Lago, eh, Osvaldo Digón, que están triunfando en Madrid, eh, non en galego, para, que están en Madrid, non? Eh, pero bueno, que ainda así podría ser, o defecto, ainda vi fun ver hai un poquinho, hai pouco tempo, eh, unha obra de Chévere eh, en Madrid, e era en galego, con subtítulos, e funcionaba as mil maravillas, non? Bueno, eh, hai un humor madrileño, non? Que aquí, por exemplo, eh, non, porque o humor madrileño é como, como moi guasón, non? Moi, moi de... Eu creo que eh, non, non sei, o noso humor é moi, moi respetuoso, en cambio, hai outros certos humores que son máis faltóns, non? De feito, eh, non sei se conocedes este espectáculo, este humorista, é eh, Baristo Calvo, un dos grandes, e fai eh, de, de, turista madrileño, e se, se torna así sobradete, non? De, pois ese humor un pouco así, que a mí non tampouco me gusta, pero eh, o, o madrileño, é eh, sí, ebaristo, sí. Bueno, eh, entón, que, que, que define o humor galego? Pois eh, pode ser a retranca, non? A ironía, a sorna, sí? Eh, Se aproveito, poño aí a, a, o logo de retranca, que era unha publicación... Eh, eh, cómica, eh, unha publicación gráfica e cómica que, que, que era maravillosa e que xa non, xa non existe, xa non, non tuvo continuidade, pero Eh, a retranca, e como definir a retranca? Eh, si, uf, é, complicado, non é casi un mecanismo de defensa. Non? É, é como que, é, querer defender os teus dereitos, pero dunha maneira é, é, empática, dunha maneira educada, dunha maneira de risa. Non? Eu que sei, é, bueno, temos aquí un... A ver se vai... Aí, un... un unha tira de, do grande Luís Davila, non? Pero que sei, ti, por poñer outro exemplo, non? Eh, eh, ti vas con un restaurante a comer e pides peixe. O peixe está podre, está... Entón ti, se utilizas unha, unha resposta e, eh, e, eh, estándar, montas ali un cirio, pero me cago en tal, que tal, tal... Eh, ti enfadaste, os do bar enfadanse, mal, non? En cada vez que a retranca, non? Chamas a camareira, dixe, camareira, veña aquí mira, este peixe é do día. E, e dirá chela, eh, sí, é do día, sí. E dixe, sí, do día que o pescaron, carallo. De risas, non? ela dirá vos extrañame moito porque acaba de chegar da lonxa. E di: sí, sí, da lonxa tamén acaba de chegar, eu, máis teño 40 anos. E xa está, de risas. Eh? Pero ti se reclamar os teus dereitos. Eh? Eso moi importante, non? E... Eh, eh, Logo, de outra característica de, do humor eh, galego é, penso, que nos rimos de nós mesmos. Non? Que iso é, é, é importantísimo e é valiosísimo, porque ti unha que te ríes de ti mesmo, xa te xa porta aberta verte para rirte de todo Dios. Porque, eh, de primeiro rime de min, agora xa, sabes? É, é o argumento dos dos bufóns, non? O, o, bufón un, eh, que, que eran deformes, que eran eh, feos, que eran tal, tal, eh, estaban tan desgraciados os pobres que podían ser este do rei. Pois eu tamén. Eu digo, uh, por exemplo, un exemplo. Eu son gordo. Entón, eh, si, sí, informo por se si acaso, eh. Igual, igual que en diálpo, igual, de, igual é ancho, na máis, eh. Eu, como son gordo, podo fazer humor de gordos, vale? En cambio, se si o si fai outra persona, outro humorista que non é gordo, A ver, a ver, vale. Entón é, é moi importante rirse eh un de de un mesmo, non? Eh o humor eh en Galicia é, creo que foi un pouco como eh tamén é, de, de feito o o definen así como un mecanismo de de defensa ante ante a opresión, non? Ante ante os séculos escuros, a, a dictadura, pois, pues, que o humor foi como un mecanismo de defensa que nos, que nos salvou. Vale. Que foi o primeiro humorista? Pois, pues, quen sabe, se cada algún había, se había, había, algún castreso que era, vamos, contaban uns chistes boísimos, pero non sabemos. Vale. Entón, <coughs> pode ser, eh? Eso me, a mí encantaríame, eh? Saber os chistes que contaban a, ali nos castros, non? Eh. Bueno, un referencial, un humorista referencial, eh eh aparte moi moi chulo porque Castelao, non? Que eh eh porque os pais, os pais da patria, o que sei, de de Estados Unidos, pois son abogados, homes de estado, eh eh o que sei, como non, e aquí pois temos un pai da patria humorista. Eh claro que si, sí, xa marcando o camiño, Aí está, aí está claro que si. Sí. Sí, este humor era un pouco como vos, vos rápido, se non dá tempo, eh? eh. Eh, como vos decía, eh, as tiras, por exemplo, cómicas de, de Castelao, no fondo son unha defensa ante a opresión que se vivía no momento, non? Vale, a mí, eh, de feito, fixe unha selección e non me gustaba moito porque eran como moi, moi reivindicativas, non? En cambio, esta, pois pues esta gustou moitísimo, non? Eh, Por que non lle das de comer ao can? Eh, porque traballa. Pois entón, por que non o matas? Porque come. <laughs> Tambén, bueno, un pouco sádico, non? Tal o caso. Tambén, isto é moi importante, son os límites do humor, non? Como van cambiando, difuminándose, non? Pensamos que, ora, be, eh, vivimos nunha nunha sociedade con os límites do humor moi amplios e, a veces, equivocámonos, non? Imputando a, a, a cómicos eh, por meterse co con Franco e co Valle dos Caídos, todo isto, que, que, bueno, esas cousas. Eh, entón, hai un tránsito aí que, que colloume, de non, un, nacer a eu, daquela colloume mal, eh, hai moitos cómicos, pero se cadra tamén esos cómicos escri, escri, escribiron ou eh, en, castellano, non? Se cadra pois pues, Valle Inclán, eh Benceslao Fernández Flórez, eh Camilo José Cela, que poden ser grandes humoristas, pero eh, fixeron en castelán. Entón, dixen, vou ir á miña infancia. Eh, eh, eh ¿quen, que, eu como isto sabía na miña infancia? Estaba eh, o xestal, vale, o xestal, eh, que se, vamos, hinchouse a vender eh, discos vicivinilos e cintas casete, e outro que tamén se a vender cintas casete foi eh, Farruco de acordo, Farruco, que vamos, eh, Farruco, eso, eso, era chulísimo, non? Ver como ti comprabas unha cinta, que o, o chiste unha vez e xa estaba, pero non, no, volvías a escoitar outra vez, outra vez, outra vez. Eu, e, e hai chistes que uso, que están de plena vicencia. Eu de Farruco sempre me acordo dun que decía, iban nun avión, Eh, tres políticos importantísimos, poñamos agora, por exemplo, que se a, a presidenta de España, a Merkel, eh, eh, e eh, o, o francés Macron e, e Rajoy, non? Iban ven os tres, entón, di, di a Merkel, pois agora, abro a ventanilla deste avión, abro a ventanilla e tiro un billete de 50 euros e fago feliz a un europeo. Bah, está ben, está ben. Entón o Macron doulle a volta e dixo, agora, abro a ventanilla, deste avión tiro eh, cinco billetes de 10 euros e fago felices a cinco europeos. Entón Rajoy dixo, unha dito outra volta, dixo, pois agora, abro a ventanilla do avión, tiro 10 billetes de 5 euros, ou mellor ainda, tiro 50 monedas de un euro, fago felices a 50 europeos. E daquela falou o piloto do avión e dixo, pois eu agora, abro a escotilla do avión, tiro vos aos tres e fago feliz a Europa panteira, carallo. <risa> no? Ou <laughs> Xistes... que, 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 Xistes, outros se cadra, pois pues, xa non, xa non son tan contables, non? Hai, un humor moi, moi machista, non? Ou un humor tamén, eh, a veces, moi, eh, humor paletario, non? De poñernos os galegos como un pouco así eh, paletiños. De feito, eh, outro é Paz con mi vida, vale? Xa, eh, tamén, eh, o agora xa está retirado e tal, pero tamén era como un humor como moi de... Querendo representar un home da aldea, ao final, a veces, es, eh, caemos no estereotipo, non? Do galego un pouco para bueno, de feito, o anterior, o sextal parece marinico el corto, eh? non? Si, sí, que bueno, eh, eu personalmente penso que hai que fuxir, no, eh, fuxir deste, destes estereotipos, non, non fuxir do humor rural, non, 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 humor Galicia rural, cada vez menos, lamentablemente, pero, pero hai que eh, seguir facendo humor rural, pero eh, non con estes estereotipos. Como ben decía eh, o anterior eh, compañeiro Rubal, eh, no ano 85 aparece a televisión de Galicia e aí claro, eh, esto se magnifica, non? Xa deixamos de vender eh, de cintas casete e aparecen programas de eh, programas que que, que, que generan humoristas, non? Temos, bueno, non sei se vos sona a tumba aberta, seguramente non, ou, ou vela aí, que era un programa de cámaras ocultas. E aí apareceu, por exemplo, Sergio Pazos, aquel, vos acordades daquela cámara oculta que lle poñía a matrícula a unha vaca. Sí, no? Quería poñerse unha matrícula a unha vaca, non? non, pois ten que poñerse unha matrícula. Fue sonadísima, non? Ou que nunha gasolinera se equivocaba de combustible. Non? Aí saíron, pois, eso, Sergio, Sergio Pazos, Roberto Vilar. Despois, eh, o, vamos, outro programa referencial, Supermartes, eh? que tamén no ano 92 empezou, e, e se foron pasando por aí pois, pues, diferentes humoristas, algúns incluso que vos vai a sorprender, eh? pero xa veredes como, como ao final eh, eh, vos lo conto. Eh, pasou, por exemplo, que sei, Gloria Ferreiro, Dona Armitas, bueno, eh, tamén é moi importante, mulleres humoristas, porque o humor tamén eh, ten fases na que é todo pirolos, non? que fan falta moitas mulleres, sí? Pero eh, en Galicia houve grandes humoristas, eh? é dicir, somos pioneiros no, neste senso. Vale, é dicir, somos unha canteira, e, e desflipar a cantidad de, de humoristas que traes, xa me dá tempo, claro. Depois, outro programa, a Repanoche, que era un programa de, de chistes directamente. Programas de chistes na Galega houve moitísimos, de acordo? Se cada o que máis trascendeu foi este, pero houve moitísimos adicados ao, ao humor. Eh, series, non? Platos combinados, eh? esa serie que eh, veíamos unha e outra vez con mismo, con mismo guión, verdade? E, e, nos gustaba, eh? gustábanos. Aí sa saliron pues, humoristas como, como Morris, como Sergio Pazos, miro, eh, miro Pereira, vai decir, eu Para mí, Emilio Pereira, Ernesto Chao, de acordo, grandes actores, pero tamén eh, grandes cómicos, eh, Mareas Vivas, evidentemente, de acordo, eh, pos, con grandes actores e tamén grandes cómicos, Ana Santos, eh, Carlos Blanco, Miguel de Lira, Santi Romay tamén, non? que facía que era un neno aí. Eh, que máis? Eh, outra serie así máis eh, tamén eh, que teñen a súa parte do humor, pois eh, Libro de Familia, con Paula Carvalheira, Ou máis recentemente, por exemplo, Padre Casares, aí está Avelino González, Patricia Pérez, eh, Fina Calleja, eh, Fede Pérez, bueno, moitísima canteira de, de, de humoristas e se cadra xa con, con menos estereotipos do, dos que falábamos, non? Programas de humor, saliu, por exemplo, O Rei da Comedia, vale? era un programa, eh, no que saliu, pois, pues, dai saliu da Bizamorra, dai saliu Isa Risco, saliu eh, Rubén Ríos, Daí eh, saliu Isi, de acordo? Mirad a cantidade de, de, de humoristas que estou contando, non? Outro programa referencial a Air Galicia, de acordo? No que salían toda esta, esta xente que está aquí abaixo, e logo Zapping Comando, que foi un... A Air Galicia era moi político, entón, pois, tuveron que... Eh, eh, ali un pouco, non? Entón fixeron Zampin Comando, bueno, os Zampilotes, tamén grandes guionistas, grandes humoristas de e galegos. Eh, logo xa, ahora máis recentemente, era visto, tamén desa productora, non? Eh, cun éxito, eh, vamos, inmellorable. E, eh, eh, e, bueno, despues tamén, evidentemente, se falamos de humoristas, non? Xa pensastes que non o iba a decir, eh? se, se, se me está olvidando, dije, estás esquecendo deste, non? Pois, eh, lugar, non? Que é un programa que tamén del o 92 aí está, non? E sigue, e... Eh, eh, E que vamos, que todo o mundo eh, critica, todo o mundo denostra, pero que tamén ten cousas tremendamente boas, non? Tampouco os vou nomear agora aquí, pero, por exemplo, unha delas é que xenera eh, unha cantidad de, de, de humoristas, de cómicos, de cómicas que logo trascenden a moitos ámbitos da, Do, da cultura galega, non? Por exemplo, que sei, que mira, son de, eh, vamos, eh, Freddy Krueger, non sei, vos sabes quen é? Ninguén é, vamos, claro. Eh, o Rato, eh, había un o Rato, eh, Luís Zaela, aí te de San Selmo, o carcerio do lugar que ainda sigue, ainda sigue indo, eh, a señora de Palmírez, Eh, que eh, é, moi curiosa porque esta señora é eh, como eh, desta de eh, desta xente que decía antes a compañeira en, en Oleiros, eu son de Oleiros tamén, Oleiros, e, e sabes, se un pouco de a ver, da que xa vinís ou non vinís? Sabes? Ai, es que me hicieron unha llena de preguntas, das expresións, e era que se expresaban estes términos e era moi graciosa, non? Despois eh contachistes estaban aí a tropa de Arzúa, non, o lito de Arzúa, San Veiga. Bueno, eh xente que foi pasando por por o lugar eh, facendo humor, logo evidentemente chegaron eh eh o gran Bun, non, unha parella cómica do Os Tonechos, eh, que Vitrefábrica e Roberto Vilar, que aí si que eh aí de feito empezaron a, o lugar empezou a eh, a ser un programa eh, que conectaba un pouco ca subventude, non? Vale, é dicir que ahora, o lugar, se eh, si faz un, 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 estrato de audiencias, pois pues, seguramente o seu target é bastante maior, non? De 50 para arriba, pero, sin embargo, nesta fase e noutra posterior, eh, conectaba moito ca subventude, e iso é moi importante eh, para a conservación e expansión do, do galego. Eh, como vos decía, no lugar pasaba unha cosa moi curiosa, cómicos que xa, que aparecen aí logo van tendo outras os van movendo para outras eh, outros momentos do prime time da grella, non? Eh, os o show dos tonechos, eh, o piso dos tonechos, bueno, de feito aí tamén apareceron grandes humoristas, Dorotea Bárcena, que xa morreu, Mariana Carballal, mulleres humoristas, Eh, e despois, de pronto, os derechos houve un vacío, non? En plan, que pasa ahora? Que pasa ahora? Eh, entón, eh, intentaron seguir buscando, eh, non sei se vos sonan esta, estos tres, estas tres, son Carmen Gelines, do, eh, e o cura, o cura non me acordo como chamaban, xa. Sempre hai un cura, verdad? En todas as series e tal hai un cura. Eh, E seguiron buscando, non? E, tema, eh tema cómicas, incluso chegaron estas dúas tamén, ou estes dous, eh, Marcos Pereiro e e, e Tobriñán, que aquí foi cando se, realmente se conseguiu ampliar o target moitísimo, non? E, e, e era, vamos, o lugar era un programa visto por por vellos, por novos e por nenos, non? E, tamén, elas tamén trascenderon outros programas, sí? e o lugar seguiu buscando cómicos e, eh, eh, con máis ou menos fortuna, non? Aí están o doutor Bellino e Lixardo, eh, os ramistas, o Gorde, o calvo e, eh, tal, eh, que xa non tiveron ni, ni, ni moito menos o éxito que tiveram as anteriores, non? Pero aí sí, de feito, era e, eh, bueno, máis parellas, e, eh, Víctor e Irene, eh, Pepo Suevos e Federico Pérez, eh, e, e ora están con xente nova, xente moi nova a tope, eh? Moncho Borrajo. Que oye, tamén é un humorista que eh se cadra ahora... eh bueno, outra cousa é cuestión de como se coida o idioma na no humor na televisión, non? Que logo falaremos deso, pero bueno, eh Moncho Borrajo, un humorista e boísimo que, bueno, pois tamén desenvolveu parte da súa carreira en castelán e tedes dous que un Cookie, que é un rapaz que que conta chistes, e eh, afortunadamente tamén Celso Fernández de San Martín, que, que é unha gozada que poda, que lugar poda contar con él, porque é un contador de historias magnífico. E entroncando con eso, que non todo é a televisión tamén, non? Vale. Eh, bueno, temos aquí, temos o... Eh, eso despois. Temos o Land Rover, de acordo? Que, eh, por que poño o Land Rover? Porque eh, conecta con mocidade, conecta con ese target de mocidade, non? Eh, non coida moito o idioma, vale? De feito, ver ve esta foto, non? Eh, xa letra isto incluso en castelán, eh e estes personaxes en concreto tamén falan moito en castelán, pero eh é certo que é un programa eh, en galego, un produto en galego que conecta con muitísima mocidade. Eh, mellor ou peor, eh eses referentes deberíamos coidalos para eh manter o galego eh pues, en boas condicións tamén está con Hombre de Compañía, outro eh, Late Night, que, bueno, eh, non ten tanta trascendencia, e eh, decía que non, non todo é televisión, non? Tambén hai grandes cómicos e grandes compañías que están ao marxe da televisión e que triunfan. Carlos Blanco, vale, sí, si, na que non son a televisión, eh, vamos, faixe o país enteiro e, e enche, a eh, alá onde vai, eh, temos aquí Cadaval, Cándido Pazó, a compañía Mala Sombra, eh, Talía Teatro, eh, eh, outros sete magníficos que tamén andamos por aí, eh, incluso eh, Prieto, unha foto aí que non ten moi boa calidad, que é un guionista que escribe mollón de obras en galego eh, eh cómicas e que conecta moito co Casente. xente, eh, outra compañera ben referencial, Chevere, non? aí temos a, a Miguel de Liria, Pat Pat Patricia Lorenzo, Xuxrón, eh, Manolo eh, Cortés, eh, bueno, eh, incluso cómicos máis novos, non? Eh, Osvaldo Digón, Vítor Grande, Tito Robert, Luis Pousada, eh, Fran Campos, hai un... Vedes que somos unha... un país con moitísimos humoristas, non sei se habrá país con tantos humoristas como, como nós, e os que me deixo, eh? que hai moitísimos máis, de acordo? Eh, incluso mulleres tamén, non? eh estáixa Risco, está, está María Bañobre, eh Paula Carballeira, Ángela Triana, as eh, Lucía Veiga e eh, Marita Martínez. Somos un país de cómicos e de cómicas. Incluso hasta os que cómicos e cómicas que eh, que non falan en que non fan humor en en galego, que fan en castelán, como David Perdomo, como Juanillo Esteban, no fondo é galego tamén. Falan, por exemplo, un coruño que o coruño non desea de ser un galego, vale? Un galego que non quere serlo, pero é galego, ao fin e ao cabo, non? Como decían por aí antes, a, a fonética, aos rapazes de Negreira, a fonética está aí, eh? Sabes? Eso, eso non, non... Bueno, logo, dibusantes, non? Temos eh, grandes dibusantes, Luís eh, Davila, Saquín Marín, Pinto Chinto, eh, incluso en internet, non? eh, temos o exemplo pois, do, dos poetarras o, a, que cantaban por aí, a xente de Paramo Pictures, que, bueno, eh, eh, se cadra volven un pouco a idea de, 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 ese, de sus estereotipos, pero, bueno, teñen milleiros e milleiros de visitas que se cadra tamén o futuro. Eh, eu volvo a acabar con, con esto. Eh, eu fago humor porque fago humor en galego. Pois fago humor en galego un pouco eh, polo que polo que conseguiu o Xabarín, non? O Xabarín conseguiu moitas cousas que que hoxe en día xa imposible, pero no seu momento conseguiu unas e entón eh, eu se si o que conseguiu o Xabarín sería sería feliz, non? Por que fago humor en galego? Pois por, primeiro porque non me sale de outra maneira, vale? A veces que eh, vou fora e teño que fer un castelán, sufro, porque eu que ir traducindo e me dou conta, este chiste non funciona en castelán, non? Eh, fago, eh, eh, fago humor en galego, temos un humor propio, de acordo? Porque temos, temos que defendernos moito tempo da opresión e iso xenera pues, pois, un humor propio e un humor moi valioso. Eh, me apetece fazer humor en galego porque quero poñer en valor a lingua galega e a cultura galega e eh, tamén por servir eh, de modelo, para outra xente, home, non é que eu sexa un modelo para ninguén, ni moito menos, pero se si alguén que me escoita fazer algo que lle gusta, que, dicir, lo que, lo que eu fago lle gusta e eu fago en galego, pois pode eh, poñer en valor eso, non? E sobre todo, eh, eh, o, que, o que me bota, é dicir, o que fago todo en galego é eh, por unha cosa fundamental, para evitar que algún eh, mozo, que algún neno, que algún señor, señora, que fale en galego, que, que, que non por ver un espectáculo meu en castelán, se pasa o castelán, non? Entón, non, en galego, claro que sí. E, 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 bueno, e para rematar, fago humor en galego porque me gusta, eh? porque me peta, saime de dentro e dame a gaña. Así que, fagamos o humor en galego. Moitas gracias. casinhas <laughs>